hoy un triunfo épico do Río Natura Mombús. Un triunfo excepcional sestado nos últimos 10 minutos, xa que nos 30 anteriores estivo a merced do Bilbao Basket, que con esta tripla de Bertans desde o medio campo ponía 15 puntos arriba aos vascos ao final do terceiro cuarto. A remonta se vellaba imposible, pero dun equipo como o Obradoiro e dunha afición como a do Sar pode agardarse calquer fazaña. Os lanzamentos empezaron a entrar. Foi unha sucesión de tripla tras tripla anotada. No Bilbao todo o contrario. O equipo de Sito Alonso non soubo manexar a situación de vantaxe. A falta de 2 minutos e 43 segundos veu o momento clave. Gran defensa dos homes de Moncho Fernández e conseguinte canastra de Masi Cliva. 66-70. A milagre era posible. Apareceu Alberto Corbacho para situar o 69-70. O Sar era unha caldeira. De seguido, tapón de Corbacho e falta antideportiva de Raúl López sobre Pepe Pozas. Faltaban 45 segundos. O Obradoiro estaba arriba grazas ao acerto nos tiros libres, 71-70. A partir de aquí, Wacinski, desde o tiro libre, con 6 seguidos en fallo, certificou a vitoria. O polaco, con 27 puntos, realizou un partido sublime. Unha vez máis, a afección e equipo foron xuntos da man. O Obradoiro fixo un parcial de 28-8 no último cuarto. Ya Caldeira do Sar levou polo aire os xeos. O Sar volveu ser unha caldeira. O soño dos playoff segue estando aí. Estoy seguro, sí, lo voy a decir, si no estuviéramos en casa no lo hubiéramos ganado, seguro. Y é que o Sar volveuse crédulo nun partido para incrédulos. Ata o último cuarto, Bilbao foi sempre por diante, dominando tanto o xogo interior como sobre todo o exterior. No Río Natura, só mantiña o tipo un Adam Baczynski que volveu graduarse como o mellor do encontro, un dos máis destacados da xornada, e a súa inclusión no quinteto ideal. O polaco estivo sublime, pero Bilbao era demasiado equipo. Chegou a gañar por 19 puntos e mesmo atinaba con canastras imposibles como a de Bertrans. Os árbitros tamén deixaban defender o límite a Bilbao, ata desesperar a Moncho Fernández, castigado cunha técnica. Pero todo mudou no último cuarto. Río Natura fixo un parcial de 28-8. Apareceron as triplas de Nankivill, de Cliver e tamén a de Corbacho, que serviu para colocar o Obradoiro por diante. Tamén apareceron os colexiados, menos permisivos coa defensa visitante. Han pitado, yo creo que muy bien. El problema es no entender los cambios cuando hay una tolerancia al principio para hacer un tipo de contactos y luego no. La opinión de Sito, ¿no? Teño que respetarla, pero como ben sabes, eu nunca falo dos árbitros, ¿no? Baczynski, o máximo anotador da xornada con 27 puntos, non errou desde os tiros libres as faltas que el provocou. O Río Natura descansa agora coa permanencia case no peto, cos partidos ante Estudiantes, Barcelona e Real Madrid agrupados nunha semana.